buscar nesa loita pola segunda posición foi Fernal. Estábamos acostumados a que Compostela prácticamente sacase como un trámite os seus partidos, sobre todo na casa. Mira por onde chegou o Somozas, empatou. Minuto 7, esa caída de Joselu na área, o árbitro asubía o penalti e o propio Joselu marca un gol máis. Cantos leva? 21 goles. 21 goles. A 6 de Messi, nada máis. En 20 xornadas de Liga, el disputou desas 20 xornadas 18. 21 goles en 18 partidos. Enfrontábase o Compostela, que non perdera ningún partido na casa, contra o Somozas, que non perdeu ningún partido fora. E no minuto 93 consegue empatar o Somozas con este gol de Carlos García. Tamén moito mérito pro Somozas, que chocante. Perdeu 4 partidos como local e non perdeu aínda fora da casa.